Moitos pensamos que medrar no campo non é unha barreira, senón un privilexio. Aquí, en Santiago de Albá, en Palas de Rei, pensan o mesmo, e por iso cada ano celebran o Son da Aldea, un evento que mestura teatro e troula para reivindicar o orgullo de ser do rural. Os veciños de Santiago de Albá invítenos a viaxar ao pasado nun roteiro teatral que recrea escenas dos anos 40 e 50. Os habituais do Son da Aldea din que isto é máis semellante a unha máquina do tempo. Afonso García Penas é o coordinador do roteiro teatral do Son da Aldea. Contame, Afonso, un poquinho que é o que vamos ver neste roteiro. Ides presenciar 16 escenarios onde os veciños de Albá, Vilafoce, Santo Xusto e xente chegada de outras partes de Galicia vai vivenciar diferentes oficios e relacións entre as persoas dos anos 50 e 60. O fío conductor do roteiro é unha boda. Efectivamente, van casar o fillo dun que é vinculeiro, que ten moitos bens, e coa filla dun caseiro que representa pois precisamente a clase dos deserdados, non? Daqueles que traballan para a ama. E canto tempo levades traballando neste roteiro para que saia todo ben? Levamos xa 6 meses ensaiando cos actores e cos actrices, pero preparando xa un ano. É dicir, desde o momento que acaba o Son da Aldea xa empezamos a pensar no seguinte. Bueno, para poder ver este roteiro, con quen podemos ir que nos aconselle un pouco? Imos ver, eu, que queda aquí entre ti e máis eu aconsello vos ir co cura, coa criada e co sacristán. Non por nada, senón porque ides baixo protección divina, entón ides ir mellor, de verdade. Eu iría co cura. Estamos co padre no Son da Aldea. Quen ten máis feligreses, padre? O Son da Aldea ou a igrexa aquí en Santiago de Albá? Hoxe, dende logo, que o Son da Aldea. Hoxe un día de alegría para esta parroquia, verdad? Que xa de por sí somos xente alegre, pero hoxe un día especial para nós. Estamos moi contentos. E hoxe vai tocar traballar un pouquiño, non? Ten que oficiar por aí algunha cousiña. Bueno, sí, traballar sí, temos que celebrar unha boda, que tamén é outro motivo de ledicia. Pero non, teño asumido como o traballo que teño que facer, eu elexín este camiño, verdade? Estou contento. E vostede, conteme quen é. Pois, mire, eu traballo para aquí para o señor cura. Eu botelle unha man en todo o que lle faga falta. Xa levo ali desde neniña, ben pequechiña, e, bueno, estou moi contenta, a verdad que me trata ben. Isto de botarlle a man non é literal, ou? Bueno, eu non que eu son unha rapaza decente, eu non sei por que di vostede eso, seguro que escoitei por aí algo, que aquí hai moita linguereteira por aquí fora. Non te disgustes, Elunía. Xa sabe que a mí me afecta todo, padre, a min é que estas cousas, parece que me sinto mal, En que época se planta aquí nesta zona, logo? Por esta zona, a primeiros de marzo. Primeiros de marzo? Sí. Claro, porque despois xa en xuño xa... Claro, en xuño recóllese. A últimos de xuño recóllese. Si, e máis, non había un dito de que lle dio o millo a liñaza, non? Para que... Esa é a liñaza, aos 3 días dille a liñaza e dille o millo. E ti que faz 8 días debaixo da terra? Porque a liñaza nace en 3 e o millo nace en 8. Ai, é máis preguiceiro. É máis preguiceiro. Bueno, des hai moito no mundo tamén. Hai moito só. Eu son a Concha. Eres a Concha. Son a Concha, da casa do Constante, que era o meu home. Eu lo teña no ceo, morreu hai un ano. Xa.
Xa me dou de conta. Xa lle tiña preguntado ao Melchor que sería desa viúva, e mira ti onde nos imos coñecer. Mira, Sinto ben o do seu home. bueno, non hai que lle facer. Pero estamos parolando moito, e vostede cargada co saco. Déxeme que lle axude a baixalo. Pero trátame de tú, ó. Está ben? Gracias, hecho de agradecer ben, que a rapuchiño que ainda pesaba ben, Con tal de que me deixes acompañarte un anaquiño, xa estou ben pagado. Bueno, sáleme barato conto. Gústame o rapaz. Prendeulle a mecha, oiche. Quéreme galear. Pero o da boda non lle gustou nada. Nada, nadiña. Pero bueno, este cae, como está mandado, como que me chamo Concha. Este cae hoxe. A ocasión é que pillala polo rabo, non? Hai na que pillar polo rabo, xa llo dixen ao meu constante. E xa dicimos aquí na aldea. Hai que limpar cando corro aire. Eso é o que fixen, Xa veremos o que pasa no alboroque do casorio. Vos sodes os netos da caseteira. Sí, nós somos os netos da caseteira da Hueveira de Gundiá. E vades á boda, pero sin invitación ningunha. Eso me saben, Allí presentámonos nós. Non temos invitación, pero vamos presentar. Avergóncense de nós, porque non temos nada. E somos honrados. E vamos presentar ali que vanse quedar que vai mandar nabo. Así que nos vexan, o meu sobrinho e a miña irmá vão nos coller. Sí, colles pola gorxa. Vão nos poñer que vão nos esganichar, Tens unha sede. Tes navalla? Sí. Quen xa mercou? Mercou má padriño. Sei con home como a min, non pode andar sen navalla. Que sorte. Os avós son os únicos que reparan en nós. Xa, e cando me baña algo máis de coñecemento, a me regalar o reloxo. Alicia, dasme un bico. Alicia! Tua boa. Aboa, estou aquí. A ver, mamán, carcona, para de quieto. Mira, nación, que eu armañas padezco do corazón. Ande pa diante. Además, teño bajo de artrosis. Ataldino Grande y Vilariño. Es cierto que el día 27 de febrero de 1956 fue usted sorprendido de noche por una patrulla de la Guardia Civil en la corredora de Carmallón, portando al hombro un saco de esparto que contenía en su interior 2 ferrados de centeno en grano. Pero que di? ¡Ataldino! Ataldino son eu, cona! ¡Cállese y suba al estrado! A partir de este momento deberá usted dirigirse a este tribunal como su señoría. Que eu que di? Se ten que dirigir ao xurado como su señoría. Señorita? Sí. Caralho, para trouxaste máis señoritas. Ben, pois estou volvendo aos tempos da infancia de meus pais. Estáme gustando moito, porque estou vendo pois os traballos tradicionais, estou vendo pois como era a vida dos nenos, dos maiores, os oficios que había, as labores tradicionais. Bueno, acabamos de ver o problema que tiñan os labregos, os axente na xustiza que non se entendía e non a entendían tamén. Ai, Maruxiña, me trago un beso, dame un biquiño que eu bencho merezo, que eu bencho merezo, que eu bencho merezo. Ai, Maruxiña, me trago un beso. Eu quero che ben, eu teño che admiración, quero casarme contigo, non mo pide o corazón, non mo pide o corazón, non mo pide o corazón. Eu
ti tamén desconfías de todo. Vamos levantar a ver que bonito é. Va levar unha sogra rabuda. Calquera sei para un rabudo. Ai, é un bicho. Pero toma, non quero, que eu desto tiña a bondade, tivo a falta xa de facer. Pero mira se é. Toma. Bueno, Eu non che sei, pero xa che vai quedar claro. Vamos vivir aquí, co papá e co padriño. Ai, que Non, temos que ir palo. o meu fillo nesta por a vez non o deixo nesta miseria. Queda aquí. Para, non marches aínda. Pero se ainda teño que acabar de darlle de comer ao gando e munguilo, traer máis leña para a cociña e lavar a roupa ao río. Que máis queren? Bueno, pois cando fagues todo eso, Sí. cambias a roupa das camas, extras as cortes, barres e fregas os partos, e logo vas á casa do cerralleiro e dislle que mañán che veña a axudar a arrancar o esterco da vaca Varela, que está moi chea, ainda vemos oitonar. Pero vostede pensa que eu dou feito todo eso, eu só non lle podo. Vostede manda recados e os demais que os levo demo. Bueno, mira, se non estás contenta, a porta está aberta, podes marchar cando queiras. Ainda vou coller un día esa porta a marchar, Estamos cas primas que viñeron de Madrid, ¿no? Ay, sí, mira, y yo no sé ni aún cómo llegamos aquí, porque por estos carreiros y estos sitios, ¿a que sí? Sí, madre mía, fueron los 3 peores días de mi vida. Desde luego que sí. De verdad, además aquí, estamos aquí en este sitio, que bueno, me lo comparas con Madrid y ya me dirás. La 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 la. Deus bendiga a miña mai, que lle debo admiración, que me levou 9 meses o parto seu corazón. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hombre, gústame o ambiente, gústame o feito de que me parece que é moi popular, que participa toda a parroquia, bueno, esa é a impresión que dá. E pareceme que é moi interesante hoxe en día esta unión para conservar a cultura, a diversión, algo de todo. Porque eu viví nun pobo pequeno, nunha aldea, durante 4 anos, e logo todos os anos iba a pasar o bravo ali. E hubo unha cousa, cando me metí no autobús, o olor. Transportoume, pois, moitos anos atrás. Eu traio comigo as miñas 2 fillas. E xa me costa moito traballo tratar de explicarlles de onde vimos, a onde vamos xa non trato de explicarllo, pero de onde vimos o mellor sí. E isto dá pé para falar para comparar, para falar, para reflexionar e sobre todo que saiban quen son. Eu son de un barrio de Bilbao que se chama Recalde. Pero falas moi ben o galego para vir de Bilbao. Home, son moitos anos mamando unha casa seguido e de escoitar a meus pais e vir aquí todos bravos, pois vaise quedando, conto. É a primeira vez que vas ao Son da Aldea? Ao Son da Aldea, sí. Esta sexta edición é a primeira vez que veño. Xa tiña escoitado falar del, pero como presencial a primeira vez. E que che está parecendo? Moi ben, é algo moi distinto e recomendable. ¿De dónde ves? Pues venimos de Madrid, del barrio de Vallecas. Es nuestra primera vez aquí en Son da Aldea. ¿Y qué te está pareciendo? Pues me está gustando muchísimo. Me parece que es una manera genial de enseñar lo que es el rural, tanto para los que son de aquí como para los que no. Y es una manera de poner en alza el valor del campo, que siempre parece que nos obligan un poco, ¿no?, como a marchar a la ciudad y nos olvidamos de que esto existe. Pois o que me gusta é que é un proxecto colectivo feito por xente do pobo, un proxecto integrador, integra xentes moi distintas da vida ao rural, recupera camiños, e fai que unha aldea faga unha festa do que é o día a día e de moitas cousas que se perderon pero que deberían conservarse. Dixéronme que aquí no Son da Aldea non eras debutante precisamente. Non, xa levo 4 anos aquí vindo en unha festa que me encanta, que me gusta moitísimo que participe todo o pobo, todo o que fixemos esta mañá, da ruta teatral, non, con distintos escenarios, está super traballado, divertido, unha festa popular que reivindica a identidade nosa, é dicir, bueno, encántame pois, a comida na Carballeira, tamén é magnífica. É dicir, é un tipo de festa distinto e creo que é auténtica e nosa, non? Todos en Deus e na Virxe María. Reunímonos hoxe aquí con gran alegría
con motivo do pasamento, perdón, con motivo do casamento de Edelmiro, vinculeiro de Vilamayor, e Maruxa, filla do caseiro do Outeiro Pequeno. Edelmiro, comprométeste a respetar e ser fiel a Maruxa na saúde e na enfermidade, a levar con paciencia que che roñe e che berre o que ela pola túa felicidade queira, toda a vida que Dios che dea por sécula seculorum. Todo sí, menos que me roñe, Tens que decir comprometo. Comprométeme, menos a que me roñe. Maruxa, comprométeste durante toda a vida que Deus che dea a respetar e ser fiel a Edelmiro na saúde e na enfermidade e a lavarlle os calzóns per sécula seculorum? Bueno, comprométome. Se hai alguén entre os presentes que teña algo en contra desta unión matrimonial, que o manifeste agora, senón que o cale para sempre. Eu! Estou embarazada dese sinvergüenza! Tanta bicicleta, vámonos, papá. Vai, na carteira. E aínda que a boda do roteiro do Son da Aldea non acabou o que se di precisamente ben, hai que festexar igual. E despois de facer un pouco de exercicio, toca paparota. Como están esa empanada? Está buenísima, buenísima. É de bonito, é de bonito. E sobre todo, debaixo desta carballeira, isto aquí comese genial. Genial. Xa non fai tanta calor como había antes, E agora con este viño, ainda baixa moito millore. Pois de menú hai unha empanada que está boísima, agora hai unha carne, e pois ten unha auga especial aquí de Son da Aldea, que é o mellor que hai na comida, Efectivamente, como ten que ser, que estamos na aldea, hai que aproveitala. A verdad que estamos encantados porque é un entorno maravilloso, estamos aquí gozando, está todo moi bon. Felicitar a organización pola mañán que tivemos fantástica, rímonos moito, camiñamos moito e sobre todo pasámoslo moi ben. Para mí isto é unha maravilla, además unha sobrinha dunhos carballos que non vemos así en todos os lados. Bueno, casi todo se pode decir que gusta isto. O roteiro gusta moitísimo. Tanto como a degustación. A degustación é moi boa, pero o que ten un pouquiño de vena artística, pois lle gusta moito o roteiro. Bueno, casi todas elas teñen así notado. A min enamoroume moito a última cena de dous rapaces xa querendo conquistarse un ao outro. Hai a cena en concreto é da petición de boda. De man, a petición de man. Foi simpática. Eso había que poñer un disque coa boda e vendelo ou regalalo ou que fora, pero porque eso é digno de ver. É digno de ver. Xosé Luís, como nace ou como surxe a idea de facer o Son da Aldea? Bueno, o Son da Aldea nace como unha necesidade de xerar autoestima de ser da aldea. Eso é o que tratamos de mostrar neste Son da Aldea, é dicir, como realmente somos capaces de mostrar a capacidade creativa de paisaxes, de situacións, de entornos que non hai en outros sitios. Entón, dicimos, bueno, pois este é o que nos mostramos, non? Ese daí xurde a idea, basicamente de xerar autoestima que é moi necesaria ahora mesmo no medio rural aínda. Hai que decir unha cousa, que o xantar non foi un xantar calquera, é dicir, facemos un xantar con produtos da aldea, e nós o que facemos é un xantar con produtos daqui. O sea, é dicir, podemos ter un pan empanadas con trigo do país,
porque é reivindicando, feito un forno de leña nunha badía que está nunha aldea, senón despois temos tamén, por exemplo, o viño dunha adega da Ribeira Sacra, dunha adega que está nunha aldea, a carne de porcos alimentados con landras e con produtos da aldea, a guarnición era un escabeche de cabaciño ecolóxico de verduras de unha xente que está no rural, logo incluso tivemos galletas mariñeiras, tivemos o queixo tamén de Arzu Ulloa, feito nunha queixería nunha aldea, e logo os mirabeles do Rosal, o noso Óscar, porque o noso tira pedras de Son da Aldea, este ano foi para Celso, porque sempre cando buscamos a persoa que vai levar o tira pedras, ten que ser alguén que realmente leve interiorizado a aldea, e que é mellor que alguén que leva a aldea na palabra, como é Celso, non? E en que se enredaba o tempo nunha aldea cando viñan as noites longas do inverno? En que se enredaba? Íbase pa unha corte, e na corte fiábase, e na corte quitábase e follábase o millo, e na corte facíase unha chá de cousas. Pasábase o tempo, e andaban a contos e cantaban. E había dous mozos que as pretendían, e elas eran ríspidas, non facían caso. E os mozos usaron unha estrategia que por aquel tempo dubara moitos fillos. Convidaron-nas ao cine, nunca cine se vira. Levaron-nas a acabar a Santiago de Compostela. Que película foron ver das primeiras que viñeron? Foron ver unha película onde elas se enamoraron da chaqueta da protagonista. E, como non sabían que nome lle poñer, porque chaqueta non lle podían chamar, entón deron o nome da protagonista da película, e o nome ao mesmo tempo da película, que era Rebeca. Pero como a chaquetiña era pequena, ou decía pequena, chamaban a Rebequita. Cae a tarde no Son da Aldea e toca divertirse, pero dunha maneira moi especial. Grandes e pequenos gozan dos xogos aos que xogaban os seus avós. Dalle moito xeito, Sí. Cantos anos levas facendo? 3 anos. E cal é o secreto para aguantar aí de pé? Simplemente tes que practicar moito, moito. E logo tes que estar movendo os zancos continuamente, que senón pronto se caen. Como é o xogo dos ovos? Moi difícil? Moi complicado, Sí. Pero, a ver se van entrando. Espera. Creo que non é tan complicado como parece. A ver este. Vamos. A coger la botella con la arandela. É difícil. Bastante, sí. Puedes tenerte aquí, pero un montón de rato, madre mía. Sí. Parece un juego simple, pero sí. Está muy bien. Pois estou mirando a ver como é, pero polo visto ai! Resístese. Bueno, sí, non está mal. A ver. Pasa que a concentración ten que ser moi grande. Era a primeira vez que xogas isto? Sí, a verdade é que é das primeiras veces. Hai que collerlle un pouquiño de práctica e con práctica acaban salindo. Que fai falta? Pulso? Un pouquiño de todo, pulso, paciencia, eu creo que paciencia, máis que nada. É máis divertido isto que a PlayStation? Sí, onde vai parar? Moito máis divertido, que ao aire libre e todo, moito mellor. Si no tengo compañía. Eu quería me casaré.
sei. Boas noites. Permiso, todo o que ustedes queiran, queren o micrófono. Como? Buenas noites. Se da por terminada la fiesta. Ai, que si así son estes homes, por Dios, que tuxos, bravo. Así que é unha broma, home, non me den. Para de Mire, gravar. e se lle boto Para un de baile. gravar. Que pare de gravar.